Ola a todos, son Damián Álvarez. Como moitos me conoceredes, son o chico modelo que sale no último cartel da Mostra do Encaixe, na súa edición número 30. E, bueno, fago este vídeo hoxe, día importante, miércoles, que debería iniciar todo, para mandarvos ánimo a moita forza a toda esta xente que leva un ano esperando, traballando para este día e que non vai a poder ser, pero como ben sabemos, estamos vivindo unha situación extraordinaria que nunca pasou, é que o máis importante ahora mismo é a saúde de todos, é que todos quedemos na casa, que nos coidemos para facer a mostra do Encaixe máis impresionante que nunca se fixo o ano que ven. Faremos a edición número 30, eu estarei personalmente para desfilar, co Ayuntamiento de Camariña quiso contar comigo igualmente, vamos a facer algo histórico seguramente, algo por todo alto, e non vexo a hora que chegue ese día. Así que mando vos bicos e abrazos a todos e vémonos para o ano que ven.